Hay diferencias tácticas, pero se siguen queriendo. Esta es la explicación que ha dado Carolina Vescanza a la crisis abierta en Podemos y que, como saben, ayer llevaba a Pablo Iglesias a destituir de forma fulminante al número 3 de la organización en Madrid, que, como saben, está muy vinculado a Íñigo Errejón. Más allá de que haya eh, diferencias y discrepancias sobre, sobre cuestiones eh, tácticas, que las hay, como es normal y como es necesario en cualquier organización que aspira a ser democrática, eh, nosotros nos queremos entre nosotros. La política, como ven, que está más agitada que nunca ven, sino lo que hoy ha sucedido en el Parlamento de Galicia. Por la Regalicia, por iniciativa de Don Pedro Puigfraga. Eh, oiga, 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 eche, eche. Chamo Jordi. Señor Beiras, señor Beiras, queda expulsado. Señor Beiras, expulsado, suspendo pleno, expulsado. Señor Beiras, eche, eche. Chamo Jordi, expulsado, queda expulsado. Bueno, falaremos de Beiras esta noite, pero neste instante, nesta primeira parte do programa de hoxe, temos a honra de recibir aquí no plató de Vía V, que xa tardábamos en traelo, a Francisco Díaz Cierros, moi boa noite. Boa noite. Unha auténtica referencia da ciencia en Galicia, da divulgación científica, do compromiso co país, das primeiras persoas eh, que falou eh, nesta terra de cambio climático, eh, que falou de moitas cousas. Foi o primeiro en moitísimas cousas. Catedrático de Zafoloxía, eh, Química Agrícola, doutor en Farmacia, en fin, un currículo eh, inabarcable que vamos tratar de eh, bueno, comentar esta noite. Por se si acaso alguén eh, non coñece o noso convidado, bastante improbable, vamos facer un pequeno apunto e biográfico das aportacións de Díaz-Cierros eh, a este país. Francisco Díaz-Cierros coñece como a ninguén o terreo que pisa, dicímolo literalmente, por é catedrático en edafoloxía, a ciencia que estudo chan e a súa relación coas plantas. Nazou en Vila García no 1941, os anos da fame tra la Guerra Civil Española. Está xubilado do seu traballo como a mestre na universidade, pero non da súa paixón por investigar. Segue a dar conferencias e a observar detidamente o seu entorno. Foi pioneiro na aplicación dos métodos de evaluación de terras da FAO e tamén un dos primeiros que alertou do cambio climático. Os datos que recolle do solo deronlle as pistas, menos reservas de auga en Galicia, árbores que afloran a destempo, froitos que maduran de xeito precipitado. Defensor da paisaxe galega entre os seus proxectos, estivo o de evaluación do impacto do Prestige, pero ademais de estudar nun laboratorio, o seu tamén é a divulgación. As súas máis de 500 publicacións converteron un referente nacional. Despois de tantos anos de traballo, o medio ambiente e o medio rural, cremos que seguen a quitar Pilar Llosono. Bueno, como decíamos, naceu en Vila Garciano no ano 1941. Cando bota vista atrás, señor eh, Fierros, como cambiou o mundo? Como eh, que foron as cousas? Hai cousas que están acontecendo moi diferentes ás que vostede previa que podían acontecer hai 50 anos, por exemplo? Pois sí, realmente o que cambiou... Claro, o mundo que me hais coñecía era o mundo universitario, que é onde me desenvolví, onde de alguna maneira realicei os meus traballos. No? En aquela época, digamos que non había, en primeiro lugar, tanta presión como hai hoxe para publicar. E podíamos, de alguma maneira, non digo que dedicarnos ao que quixéramos, pero tiñamos moita máis libertade e por tanto podíamos escoller eh claro, eu puíben, bueno, a, a tese non, porque a tese sí. era algo que de alguma maneira viña dirixido polo profesor que que Guitián, que era nese momento meu mestre. Sí. Pero unha vez que un leía a tesi, que era o que tiña de por obligación máis directa, despois un podía escoller perfectamente cal era o campo ao que se podía dedicar. Uh -huh. Entón, para min esa é a principal diferencia, porque hoxe a xente que se mete na investigación ten un, un límites moi reducidos para, para o seu traballo. Non, non é tan multidisciplinar, non, non abarca non, non, está tanto. Está moi condicionado, primeiro, pola presión de publicación. Claro. O sea, ten que publicar e publicar e publicar de, de determinados xeitos. Nos, nos, podíamos publicar, evidentemente, nas grandes revistas, porque era necesario, daquela sí. tampouco era tan importantísimo. que sí, casi Con... as veces agora o objetivo é sí, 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 publicar, sí, máis que investigar. ¿no? E incluso, se eh, si queríamos, de alguma maneira, servir ao país ou ser útiles ao país, podíamos perfectamente mm. facelo sí. en publicación publicacións que tiñan, digamos, un interese grande para o país, sí. pero que, a mayor, desde o punto de vista científico, eran publicacións menos rentables, sí. non porque non foran boas, sino porque, a mellor, levaban moitísimo máis tempo facelas. Oxe, hai que estar publicando seguido. Por... En que momento, momento decidiu eh, que quería ser científico, que quería investigar, observar o que acontecía o seu arredor? Bueno, en primeiro lugar, digamos, a miña orientación cara a carreira de farmacia veu pola familia. Sí. Como é bastante normal sí. eh, na, na farmacia, hai moitas sagas sí, eh, de farmacéuticos. Sí. Meu pai e meu avó eran farmacéuticos e, de alguna maneira, casi pero estaba inimitado. predestinado <laughs> Porque, no, sí. a ser farmacéutico. Sí. Por lo tanto, entrei na carreira de farmacia un pouco, non digo que, que obrigado, pero sí, vamos, era algo que non se discutía. Pero despois ali fun atopando realmente o meu sitio. Eh, Descubrín o que era a investigación, descubrín o que era a ciencia, descubrín, de certa maneira, tamén o que era a aplicación da ciencia a Galicia, porque ali estaba eh, Muñoz Taboadela, sí. que era o primeiro catedrático de edafoloxía que tivemos aquí en Santiago, tiñamos a don Benito Regueiro, que aplicaba a microbiología tamén a problemas de Galicia, tiñamos a Niceto Charro, que aplicaba os problemas de alimentación. Claro. Quero dicir que non só aprendín as técnicas fundamentais da farmacia, sino que hubo determinados mestres que xa tiñan unha vocación e unha orientación cara á aplicación. Que, que... Todo... Que algo fixeron aí na cabeza de Díaz Queiroz para... Exactamente, quero dicir que en ese sentido a vocación, de alguma maneira, por ser útil de alguma maneira foi nascendo tamén na universidade. Claro. Bueno, eh, nesa, nesa peripecia, si decía? decía no, Quería decir algo. Eh, non, quero dicir que, que despois o ambiente tamén favorecía claro. moito isto. Era, era un ambiente de moita ilusión, era un ambiente dos anos 60, o, sí. eu estive en París, pois pues, prácticamente cando xa estaba xe, xe, xermolándose o o, o maio francés, non? Eu estive nunha nunha manifestación que onde iba a estar Bertrand Russell, estaba Sartre okay. de todo para contra okay. a guerra okay. do Vietnam. Quer okay. decir que había un ambiente Bueno, en Compostela 68 asegura que tamén foi así, que estaban pasando tamén cousas <laughs> sí, en sí, Santiago sí, sí, daquela, da, non? Daquela, non, pero era un ambiente que realmente de boa maneira eh o enfrontaba aún con os problemas do país e a necesidade de de sair daquela situación e eh, servir de boa maneira o noso traballo a, a a terra de Galicia de boa maneira. Uh -huh. Eh, né? por que de farmacia hai edafoloxía? Como se produce ese tránsito de eh, unha carreira que como asegura en principio aparece aí eh, sí, sí, por eh? razóns familiares, pero despois por que eh, a súa formación avanza uh -huh. sí, sí. hacia ese territorio? Sempre o temos que explicar, non só aquí, senón sobre todo cando saíamos para fora que era algo realmente inusitado. Cando íbamos ao estranxeiro, usted que é farmacéutico, como se dedica a ciencia do sol? Pero mire, é que resulta que o primeiro gran, vamos a chamarlle da fólogo, que hubo despois da guerra foi Alvareda, era catedrático de farmacia, entonces como daquela se podía facer caso que un quería, pois pues decidiu que a foloxía que se facía en España debía facerse a partir da carreira de farmacia. entrou no currículo de, da carreira de farmacia. no Consejo de Biación Científica tamén había moito farmacéutico e polo tanto, o estudio do solo, era algo que es normal dentro que estoy, do que que esteve era a farmacia. A carreira, hoxe xa non é así. Oxi claro. está sí, diría eu. que parece, se parece como que son disciplinas moi diferentes. Pero no? bueno, quizás habría que explicar tamén a tradición da carreira de farmacia que era unha tradición que cabalgou sempre con tres, vamos a chamarlle, patas, non? A pata vamos a chamarlle, do medicamento, sí. a pata da química claro. e a pata do mundo natural. Claro. Entón claro. nesa vamos en esa pata do mundo claro. natural estaba a botánica, claro. estaba a afiloxía, claro. estaba a fisioloxía vegetal e, por lo claro. tanto, viña dunha tradición claro. moi longa e moi claro. asentada. Perfectamente ¿no? explicado, efectivamente. <laughs> bueno, a cuestión ambiental eh de Galicia, é sí, eh, un dos grandísimos referentes ese. eh da literatura científica deste país. Eh autor o noso convidado está considerado como a historia eh ambiental de Galicia, eh documenta de forma moi rigurosa os científicos principais fitos ambientais do país vai dende o século XVIII ata 1972. Si teria se si tivera que destacar tres grandes fitos ambientais de todos estes anos, cales se les iría? Bueno, eu falaría de quizáis de tres. Primeiro, o padre Sarmiento. O padre Sarmiento, xa, un, un, con moita precocidade no século XVIII, foi o primeiro... que lo itó contra la imagen que había de un mundo en progreso, un mundo de perfección. Fijó que era su hermano de hábito, creía que el mundo iba para mayor, jovenanos igual. Sí. Pero él no, él alertó que los recursos estaban esgotando, que había que tener mucho cuidado, e, por lo tanto estaba utilizando ya una de las premisas fundamentales del ecologismo, o esgotamiento de los recursos. O sea que a primera, vamos a el primer paso, importantísimo porque fue, digamos, una referencia española, el padre Sarmiento. cal sería o segundo? Pois eu, quizáis, me metería nas finais do século XIX e xa pensaría un pouco máis na saúde ambiental, que foi cando se descubriu, concretamente, nas fontes de Santiago, que había tifus, sí. que había a bacteria do tifus. Pero iso, prácticamente, ao ano seguinte de que se descubrira no mundo a bacteria do tifus. Non? Por tanto, que tamén había un de iglesia, que sí. era un gran científico, e alertou e dixo, as augas están contaminadas. E, por tanto, houve toda unha atención, unha preocupación a partir de aí, dese momento, de que a cosa non fora así. Claro. E o terceiro, vamos a chamarlle, feito importante, eu diría que foron, por desgracia, os accidentes marítimos que tivemos aquí. O Policomander, o Ercovic e todo eso, sobre todo que foron os primeiros, eso realmente eh, crearon unha conciencia ambiental eh, moi activa, eh, moi militante, o sea, que ademais tivo o seu órgano de expresión na revista que dirixía Paz Andrade Industrias Pesqueras. Exactamente. Eh? Entonces, eh, también en ese sentido fuimos, claro. eh, digamos, adiantados en España. Claro. a partir de aí xa eu xa collín en esa época, no anos 70, anos 80, xa empezaron as sociedades eh, a sociedade de historia natural, a Dega, etc. Sí. empezaron xa os movimentos de algunha maneira que levaron a conciencia ecologista claro. a uns niveles sí. que non están en ningún momento fora do que é o normal o en estándar, España. Estándar, o estándar, digamos, o estándar. É mesmo eh, Europa. falaba dos accidentes marítimos, lógicamente sí. temos que falar eh, do último, polo menos de momento, esperemos que se xa o derradeiro. Esperemos, sí. esperemos que se xa o derradeiro, de momento é sí. o último. Eh, eu non sei se hai un antes un despois. Falo, non falo tanto das, das consecuencias desa de catástrofe do que son puxo, sí. da conciencia ambiental. Se si finalmente eh, algo aportou, algo vos sacamos daquelo. Bueno, eu creo que sí, eu creo que de, de maneira, porque eu xa estaba nese momento no sí. Consello da Cultura Galega e fixemos un seguimento sí. dos medios de comunicación. E houve un seguimento interesantísimo e moi, e moi intenso eh, de todo o que estaba a suceder. Non? Eh, entón en ese sentido creo que que houve un alerta moi importante e un cambio, creo que na, na mentalidade de, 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 dos galegos. Quizá o que non cambiou, que era unha das preocupacións que tiñamos naquel momento, era que as fontes de información eran moitas veces, vamos a chamarle, equívocas en algúns aspectos. Sí. Nos pensábamos que a fonte máis segura era a científica, sí. non creemos que a única sí. necesaria, pero era importante, pero os científicos, polo que tivemos analizado, teñen un papel menor. Na, na. na... Que tivo papel maior? Pois pues, os políticos. Eh? Os políticos claro. realmente, non, eran os políticos os que achegaban máis noticias, os que transmitían. e así, así escoitamos as cosas que escoitamos aqueles días, non? ¿no? <laughs> non sempre digamos claro. que que a visión que se daba de realidade era a máis a, acertada, non? Claro. Eh, decía que cambiou a conciencia ecológica das dos galegos, sí, dos sí. cidadáns, eh, pero dos políticos, porque despois sí, pasaron sí. os anos, eh, é moi recente sí. a sentenza e eu non sei se si Eh, seguimos tendo problemas para que eh, bueno, pues a justiza eh, administración, os políticos eh, bueno, tengan esa mesma conciencia eu creo que se foron dando pasos a verdade, eh, moitas veces son pasos forzados pero eu creo que se foron dando pasos porque se creou unha consellería de medio ambiente que foi crea, eh, generando unha serie de, de proxectos de programas, etc eh, de alguma maneira tamén eh, y controlando os focos máis importantes, bueno, o primeiro antes de controlar que no, no, ainda non se sabía era identificar. Claro. Primeiro, e foron identificándose cales eran os focos e os puntos máis eh, afectados pola contaminación, e despois, se llef, a, na medida que había recursos, porque, claro, estas son normalmente medidas caras, se foron ponendo medidas. Eu creo que nese sentido eh, se foi adiantando bastante. Hai unha fiscalía especializada no medio ambiente, que tamén é moi importante, está xogando un papel desde os últimos anos tamén eh, singular sí. neste aspecto. Eu creo que eh, Hai moitas cousas por facer, pero que muy, avanzamos, progresamos des... adecuadamente. No, claramente, se si comparamos mm. os anos 70, mm. onde falar do medio ambiente era casi claro. de, de pronunciar unha heresía, non? Hoxe claro. ninguén eh, considera que eso sexa nada estrano. Hoxe claro. é algo normal. Claro. Explícase nos colexios, os nenos saben perfectamente que é o medio ambiente. Todo iso é un adianto claro. indiscutible. Claro. Por lo tanto, estamos noutra dimensión. Noutra dimensión, pero, <laughs> pero máis alá da ecoloxía, máis la... como é a relación do galego co territorio? En, to, en todos os ámbitos, falamos de ecoloxía, pero podíamos sí. falar de, de socioloxía, eh, podíamos falar de hábitat, eh, de construcción, como nos relacionamos os galegos co territorio? Bueno, a relación co territorio nos galegos, hai, digamos, hai dous tipos de galegos, de alguna maneira, ¿no? o que viviu da terra toda a vida, eh, o que naceu no campo, o que de alguna maneira, a súa maneira de existencia está naí, que teñen unha, unha relación, vamos a chamarlle, moi vivencial, moi íntima, eh, moi familiar, eh, que ten un entorno que lle quere e, e que o necesita, por unha parte, non? E por outra parte, depois temos o, o resto dos galegos, os que cada vez son máis, non? Os que están nos servicios, os que están nas cidades, que, que teñen unha visión, vamos a chamarlle, como máis teórica, máis de libro, sí ainda que, que é, er, é er, er, er necesaria, non, non, digo, non critico ninguna ni a outra, digo que son distintas, nese sentido. E, polo tanto, eu creo que temos como unha diferencia importante cando temos que falarlle a un público ou a outro. O sea, sigue existindo esa diferencia. Esa diferencia que... é clarísima. E é un aspecto que, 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 que vamos, agora estamos vivindo moito, por exemplo, en relación co tema da paisaxe. Sí. Né? A paisaxe é unha cuestión onde eu estou tamén, sí. A, para maneira, sí. metido sí. ese terreo. Claramente, eh, hai unha distinta percepción da paisaxe do home do campo que do home da cidade. O home do campo, incluso hai enquisas xa científicas e tal, que, que claramente distinguen que o home do campo eh, lle dá un valor estético e afectivo aquela zona que é productiva, claro. que lle dá, digamos, a súa claro. maneira de vivir. Claro. En cambio, o home da cidade máis ben vai... Se si, contempla como un xardín. Prolecer, sí. exactamente. Todas, claro. Todas... Hai que atopar a maneira de que, de, que, de que esas dúas visións, sí. esas dúas percepcións, de alguna maneira se armonice. Claro, pero en esa relación capaixase, bueno, eh sí. agromou esa famosa teoría do autoodio eh sí. que teríamos os galegos e eh, que aí aparecen pois pues, fenómenos como o famoso feísmo sí. que ten que ver con esa relación extraña sí. que temos, bueno, temos evidente... hay teorías, se sí, relación con co no, feísmo, ¿no? hombre, hay arquitectos evidente... como Manolo Galego sí. que ten unha teoría moi particular en relación co feísmo, ¿no? sí. Pero eu non sei cal é a vosa a súa teoría. Vamos a ver. Eu creo que efectivamente hai algo deso, non? Sobre todo cando facemos comparacións, por exemplo, co Portugal, ¿no? o mundo rural de Portugal e o mundo rural de Galicia. Bueno, con Portugal ou con Asturias. Sí, sí, pero quizais máis, eu creo que as cousas que mon... acontecen aquí é, non acontecen. É máis ac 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 sí, sí, evidentemente Asturias claro. tamén é outro punto importante para facer unha comparación. Pero casi me gusta máis Portugal porque vese que o home, un home humilde, un home sin recursos, cuida moito o seu entorno, coido eh, ten unha un especial cuidado. Cambio aquí, efectivamente hai un certo desleixo, non? Sí. O sea, eh, esas casas que, que están sin revocar, que sí. están afectando moito Eses os que moitas veces se construen no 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 campo e todo iso, pero eu creo que de todas maneiras eh, son accidentes. Eu diría que que non non elevaría iso a categoría. Eh, eu diría que efectivamente está aí Uh, hai que cuidalo, hai que procurar que non vaya por aí, uh, digamos, a, no, a nosa paisaxe rural, pero eu casi non me atrevería a leválo a, a, a ca unha categoría, a categoría. De que defina o homo mm. galego como claro. algo que lle ten auto mm. Eu creo que lle ten moito agarismo a súa mm. terra e a defende, pero ele sabe defender mm. aquelo que é o que lle dá, digamos, sustento. Eh, ¿no? A natureza, o entorno, o medio ambiente tamén ten unha parte de productiva. Falaba antes desa de diferencia entre <laughs> sí, sí. Eh, bueno, pues, os eh, homens e as mulleres que viven no rural e que consideran sí. que a terra sí. é algo que lle ten que dar sí, sí. Eh, de comer e os que estamos <laughs> na nas cidades que pensamos que son xardins para pasear os fines de semana e ver as postas de sol, sí, sí. Eh, pero hai unha relación da que vostede fala moito de determinadas empresas que conseguiron eh, bueno, pois mezclar as dúas cousas, o exemplo de Sargadelos, por exemplo, falaba antes de Pazandrá de Industrias Pesqueiras, sí, sí. o que significou Pescanova. Por que non hai máis exemplos eh, deste tipo? Estamos falando de empresas que agromaron nun momento determinado hai sí, moitos sí. anos, non? Eh, cunha conciencia de país moi concreta, eh cunha vocación por facer as cousas dun determinado sí, xeito, sí. eh cunha van guardia eh, evidente que foron sí, quen sí. Eh, de converterse bueno, en, en pioneras en moitas cousas. Por que non hai máis exemplos en Galicia destas características? Non, non podo contestar porque realmente sería casi, eu creo, facer un pouco de ciencia oficial. O que sí que temos que eh, decir é estar moi agradecidos a homens como Díaz Pardo. Claro. Eh, foi unha sorte ter un, un home como Díaz Parto. Eu creo que foi unha excepcionalidade eh, que, que non é normal. O sea, eu diría que dentro de España eh, víase moitas veces todo, porque ali en Sargadelos era un punto por, de, sí. por donde pasaba eh, xente xa non só de toda España sí, sino sí, de todo o sí. mundo. A parte relacionado... naquela, naquela comida, naquela mesa que, se, eso, que se mezclaba todo o mundo. ¿no? E todos sí. estaban de alguna maneira admirados ¿no? claro. do que se podía facer aquí eh, a partir dunha, dun proxecto moi ben pensado con moita xenerosidade claro. que era todo o que tiña a Díaz Pardo pero eu creo que eso é unha excepción positiva interesantísima da que temos que estar moi orgullosos e temos que mm, que te poñela en valor como se poida, non? Claro. Eh, como estamos, por exemplo, orgullosos de eu que sei, de Xelmírez, da da catedral de, de Santiago, do mestre Mateo, sí. porque claro. son excepcións claro. culturais eh diferenciadas do no, do do resto de do mundo, eu diría que tamén teríamos que ter esa capacidade para valorar. Eh, e por que non hai máis díaz pardo, porque o que diría que é moi difícil que unha figura tan singular se volva a repetir. Sí, pero bueno, podemos falar, falamos de díaz pardo, efectivamente, xa con todas as singularidades, pero se si falamos de aproveitamento de recursos dun xeito, sí. bueno, pues Fernández foi o fundador de Pescanova, tamén, sí, con Paz Andrade, tamén, tamén sí, tivo sí. un pouco algo deso, de non? Paz Andrade tamén tiña un pouco algo parecido a, sí, a, eh, a esa forma eh, de entender eh, eh, a empresa, eh, digamos o progreso, etc. Digamos que a filosofía que había detrás de, de Fernández, de Paz Andrade, en certa maneira, irán, quizá en Pazandrada non tanto, pero, vamos, cando estuvo metido na sí. Pesca Nova era un pouco unha empresa capitalista, realmente, sí, claro, ¿no? sí, digamos, un capitalismo ben entendido, pero sí. capitalismo. Eh, Díaz Pardo, realmente, claro, era outra cousa. Ele decía cosa. que era pues, eso, un anarquista utópico sí, bueno, sí, un, sí. un anarquista conservador. Sí. Bueno, pero, pero que tamén bueno, fixe claro. unha empresa importante, capaz pero de vender cousas que interesaban a xente. Unha ¿no? empresa claro. que se movía ben no mundo claro, capitalista, claro. pero que tamén, de alguna maneira, quería ir salvando outros valores que era por que loitaba, digamos, día e noite, non? Entón, eu diría que, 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 un, que sería unha, unha maravilla que nacer a outro día pardo. Ou, o meu xa nacer, está por aí, no, está, xa está aí por aí gateando nestes momentos. Non apareceu todavía, non? Pero, pero creo que dicía que máis que, que, que algo que, que, non, que non, vamos, que penar por, que non, por non telo, é simplemente, eu diría que Mm, agradecer. Agradecer, agra que estivera agradecer, aquí, ¿no? que estivera con nos. Que estivera con porque nos. Porque é unha excepción, unha excepción Eh, en en Galicia, pero tamén eu diría que en España eh, e mesmo no mundo, casi. Sarga de está en ese enclave maravilloso que sí. que non o moi recomendable que se que se sí. achete Eh, falamos así que de bosques, de riqueza forestal. Sí. Eh, bueno, aproveitamos como debemos a riqueza forestal do país? Mm, eu creo que si sí e non, vamos a ver. Si sí e non, o sea, en Galicia, eh eu creo que ten un límite, un límite de do que son os terrenos forestais, ¿no? Eh, que non debe estar definido pola economía, sino que debe estar definido de alguna maneira pola vocación do terreo. Uh -huh. Eu creo que é unha das claro. temas na que, para, na que traballei bastante, publiquei bastante, sobre definir cal é a vocación do territorio. Claro. Temos... Non forzar o territorio a que sexa o que, que, que non é, non? Temos mecanismos, sabemos facelo, podemos e fixemos mapas dicindo, bueno, isto debe ir ben para aquí, isto debe ir ben para lá, isto debe ir para o outro lado. Entonces, a miña opinión é que um, o monte o bosque debe sí. estar donde lle corresponde. Eu creo que en momento, que estamos neste momento con un millón e medio de hectáreas máis ou menos repobladas, estamos chegando a ese límite. Eu diría que xa meternos máis alá e empezar a entrar en competencias con outros uh -huh. usos e tal. Então eu diría que incremento da superficie, moi pouco. Moi pouco. Cambio de, de especies, sí. pois é, é difícil. É difícil por unha razón fundamental, porque a unha das especies dominantes que é o eucalipto, sí. que en a planta é o, é o propietario privado. Entón, quizáis, a mellor habería que ir convencendo o propietario privado que a mellor habería que buscar outras alternativas. O xa, pero eh, se, se vostede poidera elexir, pero, sería, eh, sería ideal que houbera menos eucaliptos dos que hai? Mais non. Mais non. Eh, mais non. Eh, os que hai, eu creo que lle chegan ben. Non? eu non son contrario a, o eucalipto. a eucalipto, nin ao piñeiro, sí. Porque además incluso la propia historia forestal de Galicia fue siempre una historia que defendió el aprovechamiento intensivo del monte. Todos los grandes, vamos a llamar ya teóricos forestales, miembros de la República, sí. defendían el piñeiro, que era lo que tenía en ese sí. momento como especie de crecimiento intensivo. Después veo el eucalipto. Entonces yo creo que lo que hay que hacer es, de alguna manera, limitarlo a donde no haga daño, que sabemoslo perfectamente, hay zonas donde el eucalipto puede perfectamente medrar. ¿no? Estéticamente sería outro problema, sí. pero non ímos entrar aí, entraríamos no aspecto productivo. Então, eu creo que nesa zona os eucalitais Podense pódense manexar, eu creo que ben, uh -huh. Nese sentido. Entonces, sentido eu creo que habería que, non vou dicir cifras porque agora mesmo sí. tampouco, sí, sí, tampouco se sí, no, sí, sí, sí. que hai un terreo eh, donde pode medrar o calito, donde posiblemente puder medrar tamén o piñeiro, pero despois hai outro terreo, moito terreo, onde debería medrar eh, o castiñeiro, a carballeira, claro. o que son as árbores, digamos, eh, máis... Pero mais en cal no... caso, respetar a mais vocación en... do sí, chan, non? Exactamente. Eu, eu diría que... Eh, porque as carballeiras que temos hoxe, tonso, todas son pretadas polo home, eh? porque tamén eso de de, de imaginar sí. que que as Carballeiras sí. de Una cousa que estaba natural, de natural, o sea, sí. evidentemente é un paisaxe que lle podemos chamar natural porque ten unhas connotacións estéticas sí. especiais. Pero, inmenso, eu diría que casi todas as carballeiras, todas as que estudamos, son carballeiras escollidas polo home, porque aproveitaban as ponlas, aproveitaban claro. as follas, aproveitaban... Era, eran productivos, eran, eran árboles productivas. productivos. Era un, claro. un sistema productivo, e, polo tanto, o sistema productivo dai 400, 500 anos. Pero era un sistema productivo. Claro. Os e os castiñeiros? E os castiñeiros igual os castiñeiros igual, aproveitábase a castaña, aproveitábase tamén a folla, pero tamén foron plantados por pola súa utilidade, claro. nin non e a, hú... a madeira de E a madeira, no, por, por suposto, claro claro, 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 non claro. hou ninguén que plantara o Porque a... antes de que chegara o home a Galicia, antes de que houra o que había, que árbores había aquí bueno, antes da impronta humana, digamos. Sí, vamos a ver, antes había o Carvalho o Carballo entrou hai 6.000, 7.000, entre 6.000 e 8.000 anos, o Carballo, digamos, podemos dicir que é un árbol noso, non? Porque, sí. un, porque ainda que foron especie invasora hai 6.000 ou 8.000 sí, anos, sí, bueno, de, xa, pasou o tempo da volta. o tempo da bondo para que sí. que podamos dicir que é un árbol noso, sí. non? Eh, despois os castiñeiros foron sobre todo mm, introducidos pola mm, civilización do ferro pero sobre todo polos romanos son os romanos sobre todo os grandes plantadores de, de castiñeiros no? eh, entón eu diría que, que a nosa vegetación é unha vegetación natural na medida en que non hai introducción do homen nos, nos primeiras carballeiras semi natural cando xa empezan os castiñeiros e despois xa cando hai os piñeiros pois mm. é totalmente artificial mm -hmm. non? ainda que eu sempre Eh, eh, se poido demostrar, sempre dixen que, que o piñeiro, non este, outro, o piñeiro silvestre, é moi antigo, é natural como é o carballo. Hai un piñeiro, unha foro, un sí. tipo de piñeiro, o piñeiro silvestre, que é un piñeiro tan antigo como o propio carballo. Que leva aquí un, uns cantos anos, non? Os seis mil, oito mil, <laughs> mil sí. mais, e probablemente máis anos, sí. porque probablemente veña da última glaciación, porque é, un, un, é unha especie adaptada, ben adaptada ao frío. frío. ¿no? Ajá. ¿no? E, polo tanto, eu diría que incluso pode ah, bueno. ser máis antigo que... Eh, Pero é o, é o piñeiro silvestre, que só sí, sí, sí. só os po, o podemos atopar en algunha zona alta, porque é un piñeiro que está moi ben adaptado ao frío. Eh, Déixame que falemos algo dun fenómeno crecente en Galicia, que proporciona tamén eh, réditos económicos que é o turismo a relación eh do turismo e eh, ca paisaxe, a relación do turismo eh co medio natural, eh bencela do algún xeito o camiño de Santiago, eh uh -huh. bueno, pues unha vía que pasa por eh determinados territorios, pero en xeral esa explosión do turismo. Bueno, hai certo risco eh que hai que facer para que o turismo non eh, se converta nun problema eh en Galicia. Home, eu diría que aquí sempre se defendeu o turismo de calidade. Sí. Eu creo que sería o ideal que por pues, aquí tivermos un turismo de calidade, pero que é un turismo que respeta moito máis todo, respeta todo moito máis. Pero, bueno, non podemos esquecer o turismo de masas, e, polo tanto, o que teríamos era que reconducir de alguna maneira. Non? Agora, estás falando, pois, eso, que na praia das catedrais, pois, hai que controlar. Si. Hai que coller ticket Hai que coller ticket porque ten unha si, claro. capacidade máxima de 4.000 si. persoas o día. O Increíble as modas, como son. A praia das catedrais le vai... Cantos que... anos le vai a praia das catedrais, señores? Bueno, se formou bueno, esa praia? Eu, nunha conferencia que si. dín hai pouco, leínlle, unha unha descriptiva que facía da costa galega o inxeñeiro Schulz. O inxeñeiro Schulz foi no ano 1832, foi un inxeñeiro alemán que foi eh, o que fixo o primeiro mapa xeolóxico de Galicia, foi un, bueno, un gran inxeñeiro alemán, pero que, que traballou moitísimo en España. Pois ele describía a costa desde Rinlo, que está perto sí, de Ribadeo, sí. ata Foz. E cando pasaba polas catedrais, falaba dun terreno agreste, desagradable, que que non lle gustaba nada. Empezaba a estar a gusto cando chegaba a Playa de Barreiros, claro. que é unha praia chá, Por tanto A percepción, A percepción das cousas é moi cambiante, claro, claro, no, ano, claro. no 1832. Claro, horrible. Unha persoa cultísima, como claro. era o ingeniero Xul, claro, non lle gustaron claro, nada as pedraís. Pero é moi singular esa formación pétrea. Bueno, sí, claro, é, ten unha un valor estético indudable, non? Sí, estético eso sí, es... pero eu falo sí. eh, en, xeolóxico, ten importancia que é singular e é complicado que iso aconteza nunha praia. Eh, bueno, en, en esa zona das en esas circunstancias, non? Porque hai uns uns sistemas de erosión marina que vai primeiro vai facendo as vamos chamallalle os ocos das sí. das das arcadas, claro. e despois ao cabo de bastante tempo aquilo vai render rompéndose e van quedando pequenos illotes, o sea, é un proceso que incluso se pode estudar perfectamente como foi antes e como será e como vai acabar que dentro de 3000 ou 4000 anos, que Supoño que desaparecendo, sí, de algún... caendo esas Sí, en principio ¿no? as arcadas desaparecerán claro. e quedarán illotes e llaves, claro, que. Claro. Eso é unha consecuencia claro. simplemente da xeoloxía claro. e da erosión marina que está aproveitando claro. as fendas, claro. as gretas que claro. que hai para para, digamos, para para facer o seu traballo. Bueno, está con nos tamén Mila Méndez, e falar de, de cambio climático, como decíamos, eh, Francisco Díaz-Cierros, eh, foi das primeiras personas, desde logo en Galiza, que falaron eh, deste asunto. Eh, por certo, vostede ten lembrado que eh, aquí xa se falou de cambio climático provocado polo home hai uns cantos anos. Eh, José Cornide, 1787, sí. ensayo de historia de los peces, uh -huh. creo que xa falaba de algo desto, de non? Exactamente, o cambio climático non Falaba un pouco das relacións do clima ca, Bueno, ca auga, pero que estamos ya, falando de, Pero hay... de cambio, de sí. unha tendencia sí. Inducida polo home Non, desde logo non. Eu, na verdade, a primeira vez que falei eh, Digamos, indirectamente de cambio climático Non sabía que estaba falando do cambio climático <laughs> Esa é a realidade Porque foi no ano 67 No 67 a, Cando fixen a miña tese de doutoramento Que presentei unha gráfica Das temperaturas da Coruña onde se veía que iban aumentando. Nos últimos 30 anos veíase perfectamente e demostraban, sí. non claro, que que estatísticamente había un incremento de temperatura, pero non sabía que aquel era o cambio climático. Claro. <laughs> Simplemente <laughs> era unha constatación dun feito, ¿no? non? Claro, pero non sabía. Claro. Eh, cando si sí, sempre sí, empecé a saber que era o que era o cambio climático foi pois pues, nos nos anos uh, 79 sí. por aí, que eu dirixía unha pequena revistinha braña que era da sí, Sociedade de Galega sí. de Historia Natural sí. e alí eh, leí un traballo canadiense que xa falaba do cambio climático. Todo parece moi interesante e o recollín na revista Braña. Increíble, o xa sea, que estamos falando que é de desa conexión o principio de todo, de cando se estaba empezando a teorizar eh, eh, sí, sobre esta situación. Aí sí no? sabía que estaba... Que estaba cando se empezaba a teorizar eh, sobre esta situación, porque que eso de... Eh, estaba falando de, de cambio climático e non o sabía, estaba acontecendo simultaneamente en outras zonas do planeta. Exact, Suponho que moitos sitios tamén estaban detectando progresos determinadas. Exactamente. Eh, Aí sí que te era consciente de que estábamos diante dun fenómeno novo eh, con unha proxección mm. importante. Bueno, que, mira, ímos eh, comentar, imos compartir con o noso convidado... A aproveitando que temos aquí queremos sí, exprimir moi ben que nos explique eh, Un cosas. fenómeno, eh, íbamos empezar por un moi curioso mm. que creo que aparte parte este día estes días tivo ocasión de, eh, de compartir nunha desas de conferencias que ah, pues eh, sí. continua dando eh, de que falamos, Mila. Si sí, porque estávamos falan, falando do que en cemento global, pero é que xusto hai 200 anos hubo unha cousa que foi diferente, que foi un enfriamento. Vamos a poñerse, lle parece, un oco dunha película que a xente se pregunte por que nos poñen esta película e o, o explicamos agora por que poñemos esta película. <laughs> Don't be afraid. Bueno, pois pues esta película é eh, Frankenstein. Eh, poñemos esta película de Frankenstein porque é moi curioso como xudeu Frankenstein, en porque a escribiu Mary Shelley, claro. no hai 200 anos que pasou, hai 200 anos, que cambiou o clima de todo o planeta e tamén de Galicia. Si, sí, vamos a ver. Eh, eu cando empecéi esta conferencia día hai uns días, aí moi poucos días, o primeiro que lles dicen que o cambio climático ten unhas tendencias a longo prazo, que son as que estamos as que estamos a falar, pero que hai episodios máis curtos no tempo que pode ir nessa mesma liña ou en un sentido claro, topicalmente claro. contrario. Estamos falando de claro, exactamente. É sí. que ocurriu no ano 1816 un episodio que passou a historia da da historia da climatoloxía, que foi que o ano anterior o volcán Tambora uh -huh. eh que foi o volcán máis importante, máis intenso de todas de toda a nosa historia foi 100 veces máis, máis intenso que o Vesubio, 10 veces máis que o Krakatoa, mil veces máis que este que non había que pronunciarse de Islandia, portanto non? Sí. Por tanto, foi o volcán máis intenso de todos, pois o ano seguinte, a todas as cinzas que, que xenerou, as, o, o, fume que xenerou, o, o xofre que botou a atmósfera, eh, cando chegou a Europa, fixe un efecto de pantalla. En vez de, de cantar, o que fixe foi impedir que a radiación do, do sol chegara. en chegar a terra. E, entón, o que fixo foi que se arrefriara o ambiente. En Europa, nas zonas máis afectadas, que foi a Suiza, a Alemania, a Francia, baixou de promedio tres graos. Ás veces a xente dixe, 3 grados non é moito, como para que... Pero, bueno, cando falamos de promedio, claro. eu, eu sempre digo, mire, tres grados é a diferencia que hai entre o verán de Galicia e o verán de Escocia. Claro, e, claro. claro Se si claro, si sabedes claro, o que é a diferencia claro, entre un e outro, claro. saberedes tamén o que é a diferencia claro, de tres grados. Claro. Por pues eso foi o que aconteceu. ¿no? O sea, a diferencia de que hai saber ao, o que non hai saber ao, básicamente basicamente. Estamos falando das consecuencias que chegaron dunha erupción en in Indonesia, non? Bueno, houve ¿no? unhas consecuencias realmente claro. moi dramáticas, evidentemente, que mesmo aquí en Galicia... En Galicia, e quería preguntar, en, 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 en bueno, Pero antes de nada, expliquemos por que ah, bueno, eh, falamos de Frankenstein, por eh, sí, que bueno, sí, que ver con Por as consecuencias máis amables. Claro, porque exactamente. Porque deixamos as máis trágicas. As consecuencias máis amables foron os efectos que tiveron, en primer lugar, na literatura. Lord Byron escribiu un poema que a xente, un poema moi bonito, Escuridade, que, que a xente, os teóricos, decían que era un problema que reflexaba o seu mundo no sé interior sí. e todo ese tipo de cosas. Hoxe se sabe por cartas que, que escribiu exactamente nese, nese verán que que cando escribiu ese ese poema, decía el, que non se veía o sol e que tiña que alumearse con candeas. Claro, e eh? isto non descrición. Pero esa non foi claro, a razón, pero evidentemente claro, cando escribiu claro, había unha oscuridade claro, inesperada claro, claro, e non agardada claro, en ningún momento. Claro, claro. Ben, entón, eh primeiro xa ese poema importante, un poema moi importante e eh, con toda a prioridade se veu afetado por, por ese veano sin verán. Despois, eh el alquilou unha casa ali a beira do Lago Lemán sí. en Suiza para pasar o verán resulta que non houve tal verán, e os amigos, Marixeli, o, esposo de Marixeli, o seu médico, Polidori, etc., estaban todos ali, pero non podían sair. Entón, dedicábanse pois, a, a, contarse, contarse historias. Eh, a contarse historias. E unha, un día, unha noite, creo que, polo menos, sí. que foron unha noite, eh, sí. un propuxo es que cada unha inventara unha bueno. historia de terror. E Marixeli inventou unha que lle chamou Soños primeiro lle chamou soños, mm. que era precisamente Frankenstein. Eh, o Frankenstein, mm. eh, eh, Frank o novo Prometeo, que dous anos despois claro. a publicou eh, sin nome, non se atreveu a poñer o nome, claro. <laughs> Pero, quizás porque lle parecía demasiado atrevida, sí. no? polo, polo, polo argumento. Claro pero de feito concebiuse eh, nese ano Nes, 2000... nese, nese 2020... momento, mira que, que inspirador eh, veces, ese... <laughs> o, o que unha das <laughs> maiores obras de terror claro, no, no, sí, no, no para, es... vamos, é sí. un arquetipo xa, o no sea, casi sí, sí, sí. Stein, está claro quería ea, preguntarle, mira, afectou, ea... afectou a Galicia non a Monfero? Sí, sí, o... no, exactamente, eu decía que, bastante... que tivo efectos vamos chamar máis amables como son estes sí. no? pero tivo efectos moi duros e moi dramáticos en toda Europa concretamente en Galicia en Monfero, as contas de Monfero, hai unha postilla que di atopábanse moitas persoas mortas polos camiños. E morrían, claro, está de, de fame. fame. Porque despois o estudio dos diezmos, que é unha maneira de saber cal era a producción, en este caso concreto, do millo, uh -huh. demostran claro. que prácticamente non houve ninguna producción de millo ese ano. Por lo tanto, morrían así de fame. E morría polos caminos. Morría por... O sea, hai unha cita concreta, ¿no? que eu a reproduxen precisamente no, no PowerPoint. Increíble. Da... Sí. da a xente morría polos camiños. ¿no? Increíble. Máis cousas, mira. <laughs> bueno, falábamos deste de, de episodio, pero agora vamos a falar do quencemento global provocado polo home. Eh, vamos a poñer eh, dúas declaracións de dous veciños de Galicia de dous feitos que pasaron hai uns meses. Por un lado, a neve, que chegou tarde outra eh, sí, vez, sí. e por outro, as, inundas, as chubias, que foron como moi torrenciais. Vamos a escoitalos e preguntamos que opina, se coincide un pouco coa vale. súa visión. O que pasou pues, o ano pasado tamén coincidiu por estas fechas, La temporada gran. grande. viña en noviembre, diciembre, janeiro, este año nada. Estamos ahora en febrero. Pasa igual que cuando pasaba. En los comercios no es que entraba el agua, es que entraba y salía. Era como si hubiera bolas de mar. Es como si abriesen una, una presa y en 20 minutos se desbordase todo. En 20 años, mínimo que no se, que no se ve eso. Escoitam, sí, sí, perdón, no, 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 no. Escoitamos aos veciños decir isto, eh é unha sensación, non? temos esta sensación, cada vez eh, neva menos, cada vez chove de forma máis torrencial, pero cubo uns estudios da Universidade de Cantabria onde viron que que nos últimos 35 anos perdemos como unha media de 12 días de neve no noroeste español. Si, sí, si, sí, si, sí. eso a parte aquí tamén o no temos, no, temos estudado en Galicia, eh. Vese perfectamente como os días de neve, cando collemos eh, 20 ou 25 anos, non, van disminuindo O sea, a tendencia clara é que vayan disminuindo os días de neve, claramente Non? O sé que a mellor pode ver un ano que teñamos moita neve porque é unha circunstancia, vamos chamarlle, de variabilidade sí, interanual sí. Que, que é previsible, pero o que é a tendencia é que a neve vai a ir a diminuindo, pero a máis bastante, non? porque máis aquí non temos demasiada e, polo claro. tanto, a diminución vai a afectar xa a unha zona crítica nese sentido. En relación co... ca auga, en relación ca auga, hai dous feitos un moi claro e outro parece que se está confirmando, todavía non temos a claridade científica que moitas veces buscamos, non? un que é bastante claro é que a auga de dos meses de febreiro, marzo e ás veces abril vai diminuindo. A tendencia clara é que a primavera, o principio de primavera, se se cada vez máis seco pode haber un ano como este que non que a mellor non coincida, ou a mellor sí, porque todavía estamos comenzando, ou claro. vamos e imos a comenzar a primavera, non? Pero a tendencia eh, de, de 50 anos de análisis mostra precisamente que hai unha tendencia a que disminúa progresivamente, e non só aquí, eh? en Portugal tamén é moi claro este, este caso, e, en algúnas zonas de España tamén, non? por lo tanto, eu creo que esa tendencia podemos decir que é mm, contrastada científicamente. E a outra, a que fan referencia, que parece que sí, que se va confirmando, é que, ainda que probablemente chova menos días, chova con moita máis Mais intensidade, forza, claro. con moita máis torrencialidade. Forza e que fenómenos como, como poden ser as enchentes, as cheas, e claro. todo iso... Fenómenos Por... que asociábamos con outras eh, zonas da península, non? que máis sí. de levante, aquí era máis un chover polo miúdo, sí, máis miúdo. Sí, sí, no, no. e aquí cada vez con máis frecuencia están sedando, sobre todo nos outonos, sí. eh, tempos moi torrenciais, sí. con choves de moita intensidade, que xa moita erosión, claro, porque outro dos problemas derivados claro, de todo isto é a erosión claro, claro. que que af, que afecta a terra ou solo, non? Por lo tanto, eso sí que parece que. E iso está relacionado co calentamento global ou ou son ciclos. Si, sí, si, sí, non, non. Eso, eso ademais son tendencias que se están eh, observando en diferentes puntos, eh. Por lo tanto, pode se que son tendencias de carácter xeral e eh, que o único que falta é ter máis datos, para ter máis anos, sobre todo, né, para poder confirmar estatísticamente que aquelo é algo moi seguro ou casi seguro. Né? A ver, né? mira, está moi interesada en saber tres cousas que, sí. a opinión de Díaz Cerros, en relación con tres asuntos. Eh, o primeiro son as mareas vermellas, non? Sí, o primeiro son as mareas vermellas, porque se di que tamén o crecemento global está diminuindo a cantidade dos ventos de, do norte, uh -huh. e que tamén isto pode afectar. Tamén temos imaxes, e tamén dunha especie afectaría, por exemplo, o mexilón e tamén as sardiñas, que se poden desprazar. É algo que lle pode preocupar tamén aos mariñeiros, por exemplo. Bueno, son tres cousas distintas que teñen tres causas. O, vemos primeiro iso Non, non, isto vai das famosas sí. eh, Vamos a ver... Eh, o, efectivamente, as mareas vermelhas están moi relacionadas mm. cos ventos eh, A diminución do vento tamén é algo que parece que se está constatando Pero tamén, hay, sí, hai que decilo eh, o, o, Así como hai parámetros que temos bastante garantía, porque temos moitos anos e podemos xa decir que estatísticamente se teñen unha tendencia bastante segura, cos ventos aínda non temos, non temos esa, esa seguridade. En primer lugar, porque o vento sempre se mediu moi mal. Tivo moito problema a medida do vento. Os anemómetros estaban mal situados, non estaban ben normalizados, e polo tanto, ter series de 50 anos, que ás veces son o mínimo que necesitamos para poder decir que hai unha tendencia clara neste sentido ou neste outro, non as temos os temos puntuais, nada máis. Por lo tanto, é probable que sexe así, pero non temos todavía a garantía estatística que o demostre. No caso do mexillón, eu creo que sí, porque o que sí é claro é a acidificación que se vai xenerando eh, no mar polo, polo incremento do dióxido de carbono. O dióxido de carbono vai aumentando, ten un efecto sobre a temperatura, pero tamén ten un efecto sobre a acidificación do mar. Ese pH que vai diminuindo por la acidificación está afectando o crecemento do mexilón, sí. ¿no? E por lo tanto, eso sí que pode aínda que non temos evidentemente estatísticas eh suficientemente amplas. Hai de... indicios xa como para no, que. Non e máis, sobre todo hai unha causa claro. científicamente bueno, que... clara claro, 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 ligada claro, claro. a un fenómeno que claro. si sí está demostrado. Y o ciclo da sardinha, que é outra cousa que o tamén sardiña, nos nos importa moitísimo o, aquí. O, o da sardiña creo que non é probable que se poida ligar ao cambio climático. As as migracións da sardiña preocuparon desde o tempo de Cornide. Sí. o traballo de Cornide, precisamente un dos traballos de Cornide estaba e as cambios da, das sardinhas sardiñas claro, son, son impresionantes. non? Pero impredecibles. E impredecibles supone, probablemente, claro. non? Que ao que ao mellor o cambio climático pudera ter algo que ver con eso, pero eu creo que sobre esa influencia climática oh. se superpoñen outras de selladas a alimentación, ah. supoño que a propia genética da sí. poboación, etcétera, que posiblemente sí. sexan máis dominantes que as outras, E por último, e un por asunto último. importantísimo, por lo menos para min. Si, sí, o, o tema do dos viñedos, de, de, o do viño, porque se di que o cambio climático, o cemento global, podría favorecer a que houbera máis extensión, por exemplo, de sí, viñedos, si que zonas que non eran de viñedo sexan, sí, ademais de, diminuen algunhas enfermidades pola humidade. Si, sí, si, sí, non, non, eso teño moi estudado, eh. ademais fixemos <laughs> un un estudo este que que fixemos sí. para a Xunta, temos feito mapas incluso, non? da, da expansión en que de alguma maneira agarrábamos para, para as zonas de viñedo. ¿no? É dicir, que nese sentido eh, é claro que vai a aumentar a, a zonas... A, superfi a superficie en a, que se pode dar... Que se, que se pode apretar. De... Incluso é posible que os tintos, que sempre tiveron sí, problemas... Problemas de graduación. Exactamente. ¿no? se poden, en as zonas máis quentes, como en Valdeor, se por aí, se poden desenvolver tipo Ribera de Duero, por exemplo, o mellor, ¿no? se poden chegar a desenvolver... na bueno, Ribeira do Avia, se se de temperaturas <laughs> no. altas, aí poden facer o que queira. No, pero é que incluso, e incluso pode haber incluso un problema, vamos chamar de inverso, no sentido de que claro. o albariño ten un máximo térmico, claro. Claro. ten un máximo claro. térmico claro. donde está o óptimo claro. de calidade. Sí, claro. E incluso é posible que se poida sobrepasar en claro. determinadas zonas ese óptimo térmico. Por lo tanto, o que pode ser unha mellora, claro xenérica, nalgúns puntos concretos, podería ser un problema. Uh -huh. Bueno, estaríamos horas falando con Francisco <laughs> Díaz Cierros, sí. así que vamos ter que convidar outra vez para <laughs> falar así polo unido eh, de, pues de outros asuntos. Yo... Eh, non quería deixar de comentar eh, un asunto, porque vostede, decíamos tamén que é membro da Real Academia Galega, nese sí. compromiso que ten co territorio, que ten sí, co país, sí. eh, chegou a ela no ano 2001, se si non me fala a documentación, bueno, máis ou 2002. Sí. Bueno, disposto a ser unha ponte entre a lingua e a ciencia. Uh -huh. Eu non sei se si o conseguiu, Non, eh, non, no, no, pero bueno tampouco é tampoco, bueno, tampoco un problema específico da ciencia vamos a ver a ciencia evidentemente en este momento ten unha linguaxe universal que é o inglés Oso non podemos prescindir do inglés para, para digamos, as, as publicacións punteiras, as publicacións así máis, digamos, de orden pero, do... pero, eh, O latín segue se utilizando para os nombres científicos Exactamente, ¿no? pero en este momento o inglés é un algo que temos que, que, que achantarnos en ese sentido e por lo tanto xa temos claro que, que para determinado tipo de publicación científica non podemos pensar no galego. Pero, en cambio, sí, é unha loita que sí estamos defendendo moito desde o Consello da Cultura Galega, hai outro tipo de publicacións, publicacións, a mellor, de compendios, sí. publicacións de divulgación Divulga, máis claro. especializada, de divulgación sí. tan de todo tipo, donde o galego aí sí que pode facer un papel moi bo e defendemos e pedimos que se utilice para este tipo de de, de digamos de difusión de la ciencia. A ciencia génerase polo revistas, pero cando falamos de cultura científica estamos falando da ciencia cando chega á sociedade e pode chegar por moitas vías, por moitas e todo iso é ciencia, o sea non se pode separar como había hasta aí pouco o que é a divulgación, a extensión da ciencia, o pensamento científico que tenga o común dos mortais do do pensamento científico dos dos vamos a ver, dos dos especialistas é algo que é un continuo. Claro. É o que xenera a cultura científica. É que ten que científica. ser así, ademais. Eh, e, por eh, tanto, eh, claro, nese núcleo duro, claro, claro, probablemente ah, teñamos que seguir co claro, inglés. Claro, claro, Pero, no resto, claro. eu creo que deberíamos procurar, como galegos, que a ciencia que ten capacidade, como calquer idioma normalizado, para poder expresar as teorías de Newton, a relatividade, etc., etc., que se poida facer. Eh, non vou deixar marchar sin que me recomende eh, o sitio a, a parase predilecta de Francisco Díaz Fierros, de Galiza pois, pois teño varias, pero quizáis unha das que me gusta máis é a zona de, de Carnota. A zona de Carnota. Uh -huh. É unha zona que me gusta moito porque ten unha... Ainda un podo atopar ali unha certa tranquilidade, unha certa un certo contacto directo sei, porque, con porque mar. Porque no vai de cando vai a praia, cando vai sí, sí, o bosque, cando vai sí, sí, o monte, sí, sí. Eh, que vai a disfrutar, ou vai sí, sí. Eh, facendo análise científico de todo que, o que vai ao no, seu arredor? Non, no, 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 normalmente procuro desconectar bastante. <laughs> o sea, eu cando vou a disfrutar, vou a disfrutar. Uh -huh. no? E cando me meto unha carballeira, pois pues quero disfrutar do que é unha carballeira. E cando vou a unha zona de praia ou unha zona onde teñamos unha, unha paisaxe, unha panorámica espectacular, como poden ser as que se ven desde a zona alta, da, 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 vamos, da, da Paxareira, ¿no? Sí, toda aquella zona, sí. pues a mí me gusta disfrutar sobre todo eso, da, da paisaje. la paisaje, ¿no? vivir la paisaje. Vivir la paisaje. Por lo tanto, que la ciencia quede... A e transmitir eh, esa vivencia e esa paixón que eu que ten conseguido en todos estes anos Francisco Díaz Fierros, de verdade, un auténtico placer que nos acompañara esta noite e insisto volveremos a molestarlo Veña, para que pues nos acompañe pues outro día non, non hai problema Veña, bueno, Imos seguir falando de algún xeito de ciencia porque o noso seguinte convidado eh, é inventor, médico e arquitecto ainda que a razón de traelo esta noite Médico non, bueno, Dorado. pues médico no. Me está aclarando, o sea, oroso convidado que médico no. Ramón Rivera, eh, Rivera López, muy buena noche. Un auténtico placer que... traerlo esta noche aquí. Eh, íbamos a hablar de oliartía. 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 ¿Qué oliartía? Entonces, bueno, <laughs> yo, yo le he puesto el nombre de oliartía en el sentido de que deriva de la palabra latina oler, sí. nuestro verbo tan conocido, olito, olito, etc. Entonces, eh, pensaba también en la palabra odor, sí. eh, pero odor artia... Tiene como sí, una tiene, connotación nah, eh, negativa. Hay que, hay que buscar algo sí. como más, más eh, que suene eh. mejor y después pues, eh, como sí. no que patuta, sí. ya, vamos, no estoy convencido, sino comprobado de que es una bella arte. Sí. Y las bellas artes llevan nombres femeninos. Entonces, me va a explicar enseguida las características de esa bella arte, que además tenemos aquí eh, un aparato al lado... Enseguida un, me, lo prot... va a explicar, me lo va a explicar, es pero es lo que quería un hacer una pregunta sí. primero. Eh, ¿Por qué los colores son tan evocadores? Eh, ¿Por qué llegan a ese título tan particular eh, la cuis... de la memoria? De la, la... la cuestión está ya estudiada por científicos, eh, que lo han analizado muy bien, y dado que se empieza a llamar la era de las emociones, desde que... Este Daniel Goleman publicó la inteligencia emocional, sí. entonces empieza pues eh, que la emoción, sí. eh, que durante la Revolución Francesa eh, la diosa era la razón, sí. Sí. Eh, entonces todo lo que es una emoción sí. pues era algo que no, vamos, que no tenía nada sí. que ver con el conocimiento, ¿no? aunque hubo después la reacción del romanticismo. Sí. ¿Eh? pero eso era todo sentimiento, expansión, dejarse llevarlo de una manera... Así que muy estamos total. en un buen momento para hablar de emociones. Exactamente. Momentos, ¿no? Y, ¿no? Y, y, el, ¿Y el olor, el olfato? Y el, el olfato los... es el único sentido que va directamente, los demás también van, pero es el único sentido que va directamente al sistema límbico. El sistema límbico es el, el, el sistema que le llaman el segundo cerebro, el primero ¿Sí? reptiliano ¿Sí? el límbico y el cognitivo, sí. ¿no? o sea, la corteza. Mm. Tal. Entonces, el sistema límbico es el centro de las emociones, de la memoria, de, de la parte... Está inconsciente, sí. o sea, está ahí todo ese y eso. Y el, eh, cuando leemos algo, de, llegamos a ese lugar. Eh, lo primero, sí, lo primero. Eh, me va a permitir, Ramón, porque sí, vamos sí, a, sí. a recurrir a una compañera, a Marina Chiavegato, que creo que está ya preparada para eh, que nos ayude eh, a explicar de qué estamos hablando. Eh, la. Oliartia, que yo lo dije mal, oliartia. No, no, no. Bueno, oliartia, claro, eh, Y bueno, las teorías desarrolladas por nuestro invitado de esta noche, eh, tan interesantes como esta. Marina, adelante. Fernanda, tres años lleva Ramón Rivera investigando el olor, o más bien deberíamos decir, la oliartia. La oliartia, como decíamos, es el arte de componer el olor. Y nosotros no utilizamos la, la palabra componer así, porque sí, la utilizamos porque realmente el olor, en este caso, se puede traducir en. Música silenciosa. El olor sería música que uno puede percibir, pero no por los oídos, sino por la nariz. Y decí, decís vosotros. Pero si no se escucha la música, ¿por qué se llama música? Pues porque el olor también se puede. Componer. Este investigador lleva muchos años estudiando cuáles serían los componentes fundamentales del olor. Pues son siete y son estos. Estos serían los componentes básicos de un olor. Floral, alcanforado, almizclado, pútrido, mentolado, acre o éter. Con estos siete elementos fundamentales se podría crear hasta 1.682.800 36 olores diferentes. Y preguntáis vosotros, ¿pero cómo se crean los olores? Pues con el aparato que tenemos aquí, se llama Oliartel y es básicamente... Esto lo vamos a tener esta noche en directo aquí en Dia V. Es un aparato que tiene un pastillero con siete pastillas, con esos siete olores fundamentales y un teclado. Con ese teclado uno puede componer con diferentes intensidades o matices, diferentes olores. Pero podéis preguntar, ¿pero para qué sirve componer un olor? Pues tiene varios usos. Se puede utilizar de una forma artística, igual que uno compone una canción, pues puede también componer... ...un olor, pero puede también tener usos terapéuticos... ...tratamientos de depresión... ...o quizás también para niveles altos de estrés... ...se puede utilizar en usos médicos... ...para detectar síntomas del Alzheimer... ...o por ejemplo como dice nuestro entrevistado... ...para que personas sordas puedan experimentar... ...por primera vez lo que experimentamos nosotros... ...cuando escuchamos una canción... ...tiene también Fernanda una tarjeta SD... ...donde se puede reproducir los olores que ya hemos creado. Yo, mis compañeros de realización me van a matar... ...pero voy a pedir a Marina que se venga por aquí... ...que se incorpore a esta conversación. Eh, Me vais a decir dónde es mejor que se ponga Marina, porque eh, la idea... Vamos a seguir conversando, eh, pero eh, la idea es que eh, nos explique sí. cómo funciona eh, este prototipo eh, que, que ha desarrollado. Aquí, precisamente, que he traído la fórmula que representa a oligartia, la fórmula que <laughs> ¿Sí? he deducido, o sea, para calcular... Sí. Y claro, entonces se pueden producir. De ahí sale este millón 680.000 y... Sí, pero pueden salir cientos de millones, claro, porque uh -huh. este aparato pues lleva las siete notas que son las que el bioquímico eh, John Amur, en el año 1952, pues, después de todos los estudios que hizo, llegó a la conclusión que con estos siete olores se pueden obtener todos los existentes. Que a finales del. El, el, a mediados del año pasado salió una revista. No, ¿Se puede decir el nombre? No. Sí, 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 sí. sí se puede decir. La muy interesante. Sí. Pues salió, dice, sí. se pueden obtener, o sea, la ciencia rofato de y decía que se podían obtener hasta un billón con claro. B, no sé claro, si... Es, es el... un poco lo equivalente a lo que pasa con las notas musicales, claro, ¿no? claro, Las notas ¿no? musicales se combinan y aparecen aquí, melodías casi... Infinitas, en, en esta ¿no? fórmula, ¿eh? ya la expongo yo, no. la general, sí. es decir, que si aquí son siete notas sí. y cuatro intensidades por cada nota, mm. ¿eh? pues sale pues uh -huh. entonces esta cantidad. A ver, pues vamos a probarlo. ¿Podemos? Vamos a probarlo, ¿no? Sí, sí, sí. Vamos a encenderlo. Está aquí Alex eh, cogiendo el plano del, del aparato. No pasa, ¿eh? La pena es que no vamos a poder transmitir a los espectadores qué es lo que estamos <laughs> sintiendo en este momento. Por pues pero... aquí se elige el número, las grabaciones que tengo yo por aquí. Tengo yo por aquí, las unas grabaciones que hay. ¿Eh? Ya, ah, ¿sí? ¿Está ya está oliendo? saliendo, porque ya está saliendo. A ver, ¿a qué te huele, no, Marina? <laughs> ya empiezo. Está oliendo, pues esta grabación compuesta en el lenguaje alfanumérico, porque el lenguaje siguiente, el, vamos, el habitual, cuando sí. uno se convierta en profesional, pues ya serán este tipo de partituras. Ya. Eh, o sea, lleva las figuras musicales, bueno, simplemente que son de tiempo. el olor va, ¿no? el olor va claro, evolucionando, va a ¿no? una sinfonía. Es, a es, digamos, igual, ¿no? es, igual, es igual que la sí, sinfonía o concierto, o sea, las formas eh, oliarquiales, sí. eh, pues puede ser como la música, pues, pues tenemos pues, eh, fugas, tenemos serenatas, claro. tenemos sonatas, tenemos, en fin, un montón de ellas. Pues aquí pasará lo mismo uh -huh. cuando esto esté en el mercado y eh, surjan los compositores, sí. eh, que esto les gusta, empiezan a componer. Eh, pues entonces... eh, supongo que habrá leído el perfume, ¿no? El libro, sí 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 el libro, y yo, el y otro más que ha salido no, le iba ¿tabes? a preguntar porque en el perfume eh, bueno estamos sí sí hablando he visto la película también perfumista sí. capaz eh, sí, de desarrollar sí, de, combinaciones impresionantes no solamente eso sino capaz de, capaz de provocar eh, todo tipo de sensaciones sí. en la gente que eh, sí, oye esas sí, cosas sí, sí, yo sí, no sí, sé sí. si se podría llegar a tanto eh, con este aparato de provocar no, bueno, sensaciones eh, colectivas o de alguna manera inducir cosas porque sí que existe una cosa que se llama claro. marketing olfativo no que es sí, la sí, capacidad que existe sí, ya esto precisamente Vamos más en una, función de lo un, que olemos. Una de las mujeres eh, con más categoría a nivel mundial, que sí es el Tolas. Si es el Tolas, pues también reconoce que el olor está un poco olvidado y que con el olor se puede hacer realmente maravillas. ¿Maravillas o, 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 o lo supongo, contrario? ¿no? no, no, pero que se puede mover el estado del ánimo. O se habla, entonces claro, ya en el sentido, claro. no como en la película del perfume, sí, sí, sí. sino hablando en sentido positivo. Es decir, yo esto lo he concebido. ...porque desde niño tenía la afición... ¿eh? ...pues de la naturaleza, cuando nos gusta todo... ...pues las flores, el árbol, sí. y, tal, ...y claro, cada flor, pues claro. su aroma... Porque el olor, ¿eh? el, el olor es cultural... Eh, lo que nos gusta, cómo huele aquí, eh, le gusta a todo el mundo eh, o no. no, o hay no, olores no, no. que son desagradables para todo el mundo. No, no, Independientemente es, no, de la pero época, pero incluso y de depende de la persona. O sea, hay personas pues que les encanta un aroma determinado, un olor en términos sí. genéricos, y otros ese mismo olor pues pues no le gusta y otros sí. sí. O sea que ya hay normalmente está estudiado y ahora con la neuroestética sí. que precisamente que se analizó por qué las cosas son bellas. Entonces el el gran neuroestético, el que crea la palabra, además, que es un, un neurocientífico inglés, Saki Semi, digo al revés, Semi-Zeki, <laughs> pues este, este hombre eh, cogía pues, personas y les ponía pues cuadros reconocidos como muy bellos, composiciones musicales, y analizaba a través de, de este invento que han hecho para seguir eh, la trayectoria de los pensamientos, que esto ya es sí. ¿eh? la sea, la neurociencia, sí. Sí. ¿eh? esto es meterse dentro sí, del cerebro claro. y a ver cómo actúan claro. ese, esas, claro. galaxias, uh -huh. esas galaxias, que por Pero, cierto que salió un libro sí. sobre, sobre eso. Estamos, estamos hablando de cosas ¿sabes? mayores porque lo apuntaba antes María en la, en, la, en la presentación, eh, sí. por ejemplo, hay estudios eh, recientes que están eh, pareciendo demostrar o indicar o aventurar que por ejemplo puede haber una forma eh, prematura de diagnosticar el Alzheimer y que tiene que ver con problemas eh, sí, con sí, el sí, olfato. Sí, ¿no? ese fue el el doctor Dotti, americano, de la Universidad de Pensilvania, este hombre eh, observó que hay personas que van empiezan a confundir los olores. Mm. Y cuando confunden los olores, él, pues, en fin, le siguió el camino a este, es que es un este síntoma tipo de... precoz de que puede de haber un problema. ¿no? Y que, según él, el 90% mm. de estas personas sí. que empiezan a confundir los olores terminan claro. en Alzheimer. Claro. Con lo cual, si uno lo coja a tiempo, claro. ese, ese claro. síntoma pues con un tratamiento le puede alargar 10 claro, o 15 claro, años antes de, antes cosas, de es que claro, porque te empiezas tal. con el tratamiento claro, eh, eso, muy prematuramente. Eso ha sido... Y si eh, entra... Ramón River, ¿cuál es su olor preferido y su olor... Eh... El, el, mío, el mío es, desde luego, ya, y, y todos los años, además, lo celebro sin saber lo que hacen los japoneses con el harami, ¿no? Para mí es el cerezo. el cerezo. La flor del cerezo para mí. O sea, todos los años, me voy a Ponte de Ume, sí. lo conocéis, o sea, sí. la, donde empiezan las, las fragas de Leume, sí. ahí te encuentras. Pues con una serie de cerezos que cuando yo era pequeño aquello parecía el jerte. ¿Eh? Pues ahora se va secando, no lo repone, que es una pena que tenían que hacer una especie de turismo sí. Sí. En los de Pantero, Bueno, ¿eh? Mira, ¿eh? en Extremadura funciona muy bien ese turismo, sí, sí, y en Japón no digamos. Sí, o sea. yo estuve en el jerte claro, también. Ese tal. Claro. Lo que pasa es que lo cogí y ya estaba un poquito. Sí. Ese es el preferido. ¿Y el, el que más desagradable le resulta? El más desagradable, pues es sí, el sí, de los huevos podridos. Sí. Bueno, hay, hay aguas que huelen así. Sí, sí, podridos, no, no, aguas... sí. Bueno, el que está en esa gama de los, de los pútridos, pero bueno, o sea, aunque aquí figura el pútrido, sí. naturalmente estas siete notas uh -huh. que se meterán en estos aparatos cuando, sí. se, cuando se divulgue y uh -huh. cuando esté en el mercado tendrán que ser no tóxicos, uh -huh. porque claro. realmente el pútrido es un síntoma de eh, toxicidad. Uh -huh. Claro, entonces, claro, Por eso decía claro, que a veces advierte, los olores, los olores no solamente pero, son culturales, sino que también es eh, claro, no, entonces, una precaución igual, de que algo no igual está que bien, los, ¿no? Igual que los alimentos, claro, los alimentos claro, los hay muy sanos, claro, neutros claro, y tóxicos. Bueno, pues pero vamos sabor, a estar pendientes del recorrido de el oleartel. Eh, que presentaba, qué? por cierto, hace unos días en el Colegio de Médicos de, de A Coruña. Sí, en la Real Academia de Medicina, muy bien recogido por sí, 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 eh, Luis sí. Ferrer, eh, por sí, nuestro sí, psiquiatra de cabecera que recogía esa presentación. Ramón Rivera López, un placer, eh, como decía, pendientes de esta peripecia. Y gracias sí, sí, por sí, sí. ayudarnos Luego, a oler de otra manera. Si quieren probarlo. Nos quedamos probando, venga, vamos a, ¿Eh? a... Vamos a poner. Pues vamos a poner esta composición que esta es una demostración que hice el año pasado en la Facultad de Economía aquí de, de Coruña. ¿Sí? Eh, pues...